Boa tarde, vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de xaneiro de 2026. Primer punto, 54-28, aprobación da sesión anterior. Hai algo da acta? Vale. Queda aprobada por unanimidade. Punto 2, 54-29, expediente 4232/2025, dar conta do período medio de pago, cuarto trimestre 2025. Una dación de conta. Una de votación. Sí. Punto 3, 5430, expediente 80/2026, recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2026. Sí, no está bien. Vamos a favor nese punto. Votos a favor? Vale. Punto 4, 5431, expediente 556/2017, novena prórroga do contrato de arrendamento do local propiedade municipal na finca Costa Xiralde de Lurido con destino ao quiosco bar. Sí, estamos de acordo coa Sí, proposta que se trae. Estamos de acordo. Votos a favor? Vale. Punto 5, 5432, expediente 101/2026, moción do PSDG-PSOE sobre a grave situación de desprotección en materia de emerxencia no Concello de Poio. Había solicitado neste punto unha intervención. Vale, se non está, pues, seguimos. Por parte do Grupo Municipal do Partido Popular vamos a presentar unha emenda. Vale. Sí. Vale. A emenda é unha emenda para incrementar un punto, é dicir, basicamente nos, en este caso, todos nos puntos que se solicitan na moción do PSDG-PSOE estamos, é dicir, non temos problema, pero onde nos era dúbida é realmente si defendemos o mesmo, é dicir, fai un tempo neste pleno, desde o Grupo Municipal do Partido Popular se trouxe unha moción en apoiar a comarcalización do Parque de Bombeiros de Pontevedra e tanto BNG como PSOE, en este caso, pois votaron en contra. Logo, a día de hoxe, votaron en contra tanto no pleno do Concello de Poio como no pleno da Diputación. Logo, eu entendo como alcalde que se debe de liderar problemáticas, é dicir, pero que non nos queda claro é se realmente defendemos a mesma postura, é dicir, para nós, para o grupo de goberno, defendemos o mesmo na oposición que no goberno, entendemos que a mellor opción é comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra, pero a dúbida que temos é como nese pleno, neses dous plenos, o Partido Socialista e o BNG estaban en contra da comarcalización, non sabemos se agora a postura é que están a favor da comarcalización, logo nós non temos ningún problema en liderar esas opcións, pero que sí que sería importante saber se todos entendemos que o mellor para o Concello de Poio é comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra ou pola contra o que defendemos é que sexan consorcios, en este caso provinciais, os que den cobertura no noso Concello, como está agora. Ese é o motivo, en ese caso, de presentar unha emenda para incrementar un punto máis no que a moción que presenta o Partido Socialista. A ver, nós non temos inconveniente. O problema que llevemos é que os bomberos de Pontevedra é un parque de bomberos municipal que implica que dá servicio á cidade de Pontevedra na medida en que a cidade de Pontevedra ten a obligación de ter un parque de bomberos. Por lo tanto, se vostedes chegan a un acordo con Pontevedra para comarcalizar o parque, a nos parece ben. O que se trata de, canto máis próximo, apoio mellor, é solventar a situación actual. O problema é que vostede defendía a comarcalización cando estaba na oposición, pero desde o goberno leva 3 anos e non moveu un solo papel para instar a comarcalización, sendo a Xunta do seu partido e a Diputación do seu partido. Por tanto, non estamos a favor, somos conscientes da dificultade que ten que un parque municipal dun concello que ten a obligación de ter un servizo de bombeiros se comarcalice, na medida en que eles seguirían tendo a necesidade de ter un parque de bomberos. Que se arbitra algunha figura en convivencia co goberno municipal de Pontevedra que permita que se comarcalice mantendo, pois a mí me parece ben. É dicir,
de feito, defendemos que a Xunta teña un programa completo en función dunha serie de distancias e de isocronas de tempo de actuación esparcidas por toda Galicia e dependentes da Xunta de Galicia. Non que haya esta dualidade de GES espallados e dependentes dos concellos, cando os concellos non teñen a capacidade de absorber personal dun GES cando atende a 5 concellos e o concello onde está a instalación a que ten que asumir a eses funcionarios en caso de que se extinga. Quero decir, o que digo é, hai un problema en canto a como eso se xestiona. Si se consigue un acordo que permita que eso sexa así, a nós nos parece ben. Por lo tanto, eu non teño problema en aprobar a emenda. Pero, insisto, me parece unha demagoxia importante. Pero demagoxia, nos votamos o mesmo cando estamos na oposición que no goberno. Son valoracións, igual o podo dicir que máis demagoxia é votar no seu día en contra e agora que estades na oposición votar a favor, pero non vou facer, eu creo que vou para apoio. Ben, logo eu creo que se queda aceptada a emenda, iniciamos se acepta en este caso o promotor da moción, que é o que ten que aceptar a emenda. Ten que decidir o PSOE que o promotor da moción se quede... Sí, incrementa ese punto. Sí, aceptamos. Vale, pois nada, iniciamos o debate da moción e ten a palabra, en ese caso, o Grupo Socialista. Perfecto. A ver, non só que vemos a denunciar con esta moción é a falta de seguridade en canto a emerxencias no Concello de Pollo. Todos somos conscientes da problemática que existe no Parque de Bombeiros de Salnés, que é un parque comarcal que atende apoio, que está a unha distancia importantísima, que ten un tempo de resposta importante, pero iso non é o problema, porque iso responde á planificación que ten a Xunta de Galicia. Donde radica o problema? Que en moitas ocasións ese parque non pode actuar en Pollo porque ben está pechado, ben non ten o número mínimo de operarios que permitan facer unha saída de emerxencia, e isto é un problema, porque na práctica estamos desatendidos. Logo existía un GES en Sanxenxo que suplementaba e complementaba esta actuación do Parque Comarcal. O GES de Sanxenxo nos comunican que ten a mesma problemática en canto a as faltas de personal e agora nos comunican que ademais pola noite a maior parte do ano vai a pechar. Co cual existe unha clara desprotección con respecto ao noso municipio. No Parque do Morrazo, que está aquí ao lado, en moitas ocasións tamén en situacións de emerxencia, cando o Comarcal do Salnés e o GES de Sanxenxo non podían atender Pollo, pois teñen asistido ao municipio, teñen a mesma problemática. 200 e pico días ao ano estuveron pechados, co cual esta problemática agrava a dificultade de atención en emerxencias no municipio de Pollo. E nos chama a atención que o alcalde, que na oposición defendía abertamente a comarcalización do Parque de Pontevedra, que leva gobernando 3 anos en Pollo, desistira desa iniciativa. Agora nos sorprende con esta emenda, retomando esa demagoxia que nos ten acostumbrados de que atenda a Pontevedra. Calquer veciño de Pollo que lle diga que hai bomberos en Pontevedra que atendan a Pollo, vai a decir que sí. E van a decir que sí por unha cuestión de mera proximidade. Pero o que hai que trasladar é que as emerxencias as xestiona a Xunta de Galicia, o 112, en colaboración con a Diputación de Pontevedra a través dos parques comarcais. E quen establece a estrategia de atención das emerxencias e quen a diseña é a Xunta de Galicia. O Concello de Pontevedra ten a obligación de ter un parque de bomberos propio para atender as necesidades do seu municipio, que lle obliga a lei por ter máis de 20.000 habitantes, por ser unha cidade. E ao mesmo tempo, vemos que se pide a comarcalización de Pontevedra como se lle pudera sustraer o servizo de bomberos a Pontevedra e deixalo sin o parque municipal que lle obliga a lei a ter. Polo tanto, nós estamos a favor de que se comarcalice, de que a Xunta teña unha boa atención con Pollo, que responda ás necesidades de emerxencia en Pollo en tempo récord e non a situación actual de absoluta desprotección. Si hai un acordo posible para que se faga factible esa comarcalización do Parque de Bomberos de Pontevedra, que eu non a vexo, pois sería estupendo. A realidade é que o alcalde leva 3 anos onde desistiu deso. E cada vez que ten a necesidade de hinchar peito e de falar das emerxencias, saca da chistera a comarcalización do Parque de Pontevedra, pero leva gobernando 3 anos e non moveu nin un solo papel.
chamaba a atención moito, cando estaba na oposición, o que vostede facía, que lle avisaban de emerxencias de os dispositivos que estaban operando en Pollo, e vostede iba ali a facer demagoxia, que nos ten acostumbrados, vostedes de onde veñen, do Salnés, como é unha vergonza que están dos bomberos en Pontevedra veñan do Salnés, como se vostede descoñecera cal é o sistema de funcionamento, cal é o mapa de emerxencias que dispón a Xunta de Galicia, cando vostede sabe perfectamente que ese mapa, ese sistema de atención depende da Xunta de Galicia do Partido Popular e que a falta de recursos na actualidade que condiciona a seguridade no noso municipio pois depende da Xunta de Galicia e o complementa a Diputación a través dos parques comarcales. Por lo tanto, nos chama a atención a actividade que tiña cando estaba na oposición e absoluto abandono e deixadez nunha situación de absoluto colapso do sistema onde non funciona e non se atende Pollo e cando temos noticia tras noticia de que os parques de bomberos non operan porque non teñen o personal suficiente, vostede este calado. E esa chistera que se sacaba de vez en cuando da comarcalización de Pontevedra e que hoxe nos volve a sacar, vostede se constata que non moveu un solo papel. Isto sumado, no caso de Pollo, a ausencia de policía local. Carecemos de policía local que permita, pois, ter un sistema de atención, de vigilancia, de seguridade, de orden público no noso municipio. E vemos, remato, alcalde, sí. E vemos que o alcalde, pois, non move ficha, na práctica non se fai absolutamente nada. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Sí, boa noite. Bueno, por parte do grupo do Bloque Nacionalista Galego, bueno, o primeiro que queríamos era primeiro mostrar o noso apoio a todos os traballadores do GES de Sanxenxo, as súas reivindicacións, e, bueno, quería manifestar ante todo pois o apoio ás reivindicacións destes traballadores. Vaya por diante. Logo, centrándonos na cuestión que atañe ao Concello de Pollo e o que afecta á veciñanza, un servizo, neste caso, do Concello que temos ao lado, o Concello de Sanxenxo, quería facer mención a dúas cuestións que non son menos importantes e que nos trouxemos aquí o Pleno. No Pleno, concretamente, de agosto de 2025, facíamos unha pregunta ao Concelleiro de Medio Ambiente e preguntábamoslle cal era a postura ou se había preocupación no Concello dado que entendíamos que se estaban producindo recortes no servizo do GES de Sanxenxo e que iso, de alguna maneira, iba a afectar porque se iban a recortar servizos. Naquel momento, o Concelleiro de Medio Ambiente poden consultarse nas actas, contestounos que non era unha cuestión que afectaba a Pollo. Polo que vexo agora, si afecta, cando, pola de pronto, se presenta aquí unha emenda á moción presentada polo Partido Socialista. No pleno de decembro de 2025, eu preguntáballe ao alcalde tamén cal era a postura que o Concello de Pollo iba a tomar a respecto desta problemática que estaba acontecendo no Concello de Sanxenxo, pero que repercutía aos veciños de Pollo no momento en que un servizo financiado pola Xunta de Galiza e que está financiado tamén para atender a veciñanza de Pollo. Entonces, no momento en que o Concello de Sanxenxo decide recortar ese servizo, pois afecta a veciñanza de Pollo porque é un servizo que tamén está financiado para darnos servizo á nosa veciñanza. O alcalde manifestaba a súa preocupación, pero non amosaba unha postura ao respecto de facerlle unha solicitude, unha reivindicación á Xunta de Galiza. Por outra parte, nos apoiamos a moción que trae o Grupo Socialista a este pleno, partillamos os puntos da mesma. Tamén apoiamos a emenda que presenta o Partido Popular, pero entendemos que son dúas cuestións que, aínda que poden ir na mesma moción, entendemos que son, digamos que, atemporais, porque hai unha cuestión que é un problema real que afecta neste momento, e que temos que ter unha postura clara e temos que ter unha solución, e por outro lado hai unha proposta de
levar a cabo unha comarcalización do servizo de bombeiros que terá que ter un financiamento, porque neste momento o servicio de bombeiros é municipal e o Concello de Pontevedra non pode asumir os gastos, obviamente, de outros concellos, terá que asumir os propios, e para iso ten que haber un financiamento, ten que haber unha proposta, ten que haber un proxecto, e todo iso require tempo. Iso está moi ben pensando no futuro, pero o que nos interesa saber é que vai a facer o Concello no presente. E o presente é que neste momento, si dependemos dos servizos de emerxencia de Ribadumia, non teñen suficientes efectivos para poder atender todos os concellos da comarca. Isto, quero dicir, é unha realidade, entendo que vostedes terán constancia do mesmo. Agora mesmo o que vai a ser o GES van a reducir todos os servizos e non vai a haber servicio pola noite, co cal sí que vai a afectar a veciñanza do Concello de Poio. É importante saber que postura vai a tomar o Goberno Municipal de Poio a unha cuestión que sí que afecta aos veciños de Poio. Entonces, nós o que nos tememos é que vostede non se posicione a respecto deste problema, porque estamos falando da Xunta, gobernada polo Partido Popular, e porque estamos falando do Concello de Sanxenxo, gobernado tamén polo Partido Popular. Entón, vostede debería de posicionarse e decir, oiga, vale, pois este é o proxecto que eu teño dun futuro próximo, pero agora a Xunta de Galiza dou uns cartos ao GES de Sanxenxo para a veciñanza de Poio, e unha de dúas. Ou nos dan a nós eses cartos para que nós poidamos usar eses cartos para recursos propios do Concello, digamos, brigadas de incendios do verán ou outro recurso, ou, pola contra, terá que reivindicar vostede ese servizo. E a nós o que nos interesa, e votamos de menos na súa intervención, é a postura do Concello de Poio a respecto da situación actual que sufre neste momento o GES de Sanxenxo. Ben, eu, se non me equivoco, o título da moción é Moción do Grupo Municipal do Partido Socialista sobre a grave situación de desprotección en materia de emerxencia do Concello de Poio. Eu, en primer lugar, dou as gracias tanto ao BNG como ao Partido Socialista, que benvidos a que apoien a comarcalización do Parque de Bombeiros de Pontevedra. É dicir, a maior petición que teñen os veciños de Poio, e o que menos entende é que o Parque Municipal dos Bombeiros de Pontevedra, estando en Poio, non lle dé cobertura ao Concello de Poio. E a toda agora, tanto o Bloque Nacionalista Galego en Poio como o PSOE estaban en contra de que o Parque de Bombeiros, que os bombeiros de Pontevedra deran servicio no noso Concello. E iso non digo eu, iso di a votación do Pleno. E ya recordo, no seu día, cando o Partido Popular trouxe esa moción para comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra, que é a maior petición que fan os veciños de Poio e o que menos entenden, hubo un empate. Había 8 ou 7 votos a favor co Partido Popular, máis o voto en aquel momento de Silvia non escrita, que votou con nós. E votou o BNG e o Partido Socialista, e hubo un empate. Ao haber empate, hubo unha segunda votación, se repite o que é o resultado, e tuvo que desempatar o voto de calidade do anterior alcalde. Logo, nós, demagoxia, ningunha, porque defendemos o mesmo cando estábamos na oposición que agora no goberno. E nós o que defendemos é que a mellor opción para os veciños de Poio, para a parroquia máis poblada que é San Salvador, é que os bombeiros de Pontevedra situados en Poio den, en este caso, cobertura a Poio. Logo, nós, demagoxia, e que me sorprende que se diga demagoxia, cando nós estamos votando o mesmo que votábamos na oposición, agora no goberno. Os que cambiaron o voto foron vostedes. Vostedes, cando estaban aquí no goberno, en ningún momento quixeron defender os intereses dos veciños de Poio. Por qué? Porque na Diputación estaba o Partido Socialista e porque en Pontevedra está o Bloque. E lle vou dicir máis. Eu estou falando tanto co alcalde de Pontevedra como co señor Mosquera, diputado na Diputación, e o Concello de Pontevedra está de acordo. E aquí o problema era Vigo, que non quería dar cobertura a outros concellos limítrofes. E por eso se negaba a presidenta da Diputación. Eso é así. Eso é así e recoñecido polo propio deputado Mosquera, porque ele estaba a favor. Logo, nós estamos dicindo o mesmo. O que reclama a veciñanza de Poio é que os bombeiros de Pontevedra, por proximidade, den servicio a Poio. Que fixemos nós? Pois miren, nós esta petición, a mesma que fixemos antes, a fixemos agora. E
mantuvemos unha reunión a alcaldesa de Marín, o alcalde de Cerredo do Cotobade e o presidente da Diputación. E a nosa petición foi que o mellor para os concellos da comarca é, en este caso, a comarcalización do Parque de Bombeiros de Pontevedra. Hubo un primer contacto xa por parte do presidente da Diputación e as condicións que piden o Concello de Pontevedra eu as apoio e as vexo claras, que é o incrementar ese servicio en personal, en medios materiales e demais, pois que non pode incrementar un custe o Concello de Pontevedra. E eu eso o entendo perfectamente. O que máis? Fíxense vostedes que cando se iniciaron coa FEGAN e coas diputacións as comarcalizacións dos parques de bombeiros das cidades, o único que non aceptou foi a Diputación de Pontevedra. Aceptou Lugo, aceptou Ourense, aceptou Santiago, o único que non aceptou foi a Diputación de Pontevedra, porque tamén votou en contra desa comarcalización. Logo, nós estamos defendendo o mesmo agora no goberno que o que facíamos na oposición. Para nós, a mellor opción é comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra. Agora, nos veñen a decir aquí que hai un conflito no Concello de Sanxenxo. Eu dixen outro día, eu o primeiro que fago é dar as gracias aos profesionais do servicio GES de Sanxenxo, porque estamos moi contentos con todos os servicios que fixeron aquí. Eu, personalmente, me tocou compartir varios servicios con eses profesionales, e darlle as gracias. En segundo lugar, como ustedes comprenderán, pouco podemos facer o Concello, en este caso de Pollo, nun conflito que poida ter o Concello de Sanxenxo. O único que podemos ter é un desexo de que se solucione o antes posible. En segundo lugar, as competencias en emerxencias non son propias do Concello. Nos concellos de menos de 20.000 habitantes que non temos un servicio propio, son propias da Diputación. Por eso estamos de acordo coa moción. Que o alcalde ten que liderar este problema? Home, claro. Que hai que pedirlle á Diputación que incorpore os bombeiros, creo que no último pleno isto tamén xa foi aprobado, e que se incrementen, tamén estamos de acordo. Pero que nos faltaba é si todos opinábamos o mismo. E por fin parece que sí, que é unánime, que todos estamos a favor, que non era a toda agora estaba o Partido Popular máis a concelleira Silvia Díaz, o resto votaron en contra, bueno, algúns non estaban no goberno, pero me refiero ao grupo, o BNG e o Partido Socialista, Gregorio sí, que o voto del foi en contra, vostedes estaban en contra do que piden os veciños de Pollo, que é que os bombeiros de Pontevedra den servicio en Pollo. E iso que defendemos nós. E eu, como alcalde, está claro, temos que liderar un dos problemas. E cal é un dos problemas? Que lle temos que garantizar o servicio de emerxencia a todos os veciños de Pollo. Ben, a gran diferencia é que agora vostede non ten que votar. Vostede ten que xestionar. Vostede agora é o alcalde e ten que facer aquilo que decía que iba a facer. Cousa que non fai. Eso que di de que Pontevedra estaba a favor, pero Vigo é só un invento que se saca vostede da manga, evidentemente Pontevedra non estaba a favor. Porque se Pontevedra estuvera a favor, xa estaba. Xa estaba. Non facía falta isto, aquí Vigo non pinta absolutamente nada, pero bueno, vostede na súa demagoxia que acostuma a facer. A realidade é que levamos 3 anos sin que vostede mover un papel. Di vostede que Pontevedra quere. Bueno, pois se Pontevedra quere, é cuestión de firmar, xa está o tema resolto. Isto non é un problema de Sanxenxo. A nós non temos nada que exixirlle a Sanxenxo. O Concello de Sanxenxo é autónomo. O que temos que exixirlle a Xunta de Galicia e a Diputación, cousa que vostede non fai porque vostede se plega aos intereses do Partido Popular. A gran realidade é que estamos sin atención de emerxencias no municipio de Pollo e vostede non alza voz, e vostede non move un papel para que eso cambie. E aquilo que facía sistemáticamente de salir a palestra denunciando que esa comarcalización e toda esa demagoxia que vostede facía co tema da comarcalización, agora cala a boquiña porque é o seu partido que está ao mando. Mire, o gran problema non é Sanxenxo, o problema é o Salnés. O Parque de Bombeiros de Ribadumia volve a pechar por falta de persoal. Esta é a realidade da atención en emerxencias que ten o Partido Popular no noso municipio, a través da Xunta e da Diputación. O 112 pide apoio aos servizos municipais ante o cerre o peche do Parque de Bomberos. La Voz de Galicia, non lle traio aquí... O Parque de Bomberos do Morrazo... Cando di, non lle traio aquí, déxeme falar. a que se refiere? 182 días de peche total ou parcial, digamos que seguro que se sente máis cómodo con esta cifra. Para mí tamén, por eso traigo. O Parque de Bomberos do Morrazo, 182 días de peche total e parcial ao ano. O do Morrazo, que complementaba apoio. E sabe o que decía vostede
cando estaba na oposición e utilizaba esta demagoxia habitual con respecto que ahora di que están de acordo. Pois firme o mañán. Si están de acordo, firme o mañán. Ángel Molde, si hay una desgracia y los bomberos no llegan a tiempo, la única responsable va a ser la presidenta de la Diputación. Esto que decía Moldes, con esta demagoxia que utilizaba a comarcalización do Parque Municipal de Bomberos de Pontevedra, que di que ten acordo. Pois fírmeo. El PP de Pollo pone en marcha unha campaña a favor de la comarcalización. Esa campaña acabouse o día das eleccións. O día das eleccións acabou a campaña. Que vostede votou en contra. Porque non volveu a facer nada. Que vostede votou en Eu contra. votei en contra por unha sencilla razón. Vostede votou en que o contra. Concello de Pontevedra non quería comarcalizar o Minte. seu parque Minte. municipal. Minte. Porque é un parque municipal Minte. que ten a obligación por lei. Minte. Si vostede di que Pontevedra está de acordo, firme o xa. Firme o xa. En calquer caso, nós o que reclamamos é que non sexan os concellos os que teñen que asumir unha competencia que é da Xunta de Galicia. Nós o que defendemos é que non sexan os concellos os que teñen que financiar unha competencia que depende da Diputación. Os consorcios... Vamos rematando. Ten pecho usted. Sí, os consorcios que son da Xunta e da Diputación tenes que xestionar ao marxen dos concellos, porque están acostumbrados a que os concellos financien as competencias que son da Xunta. Eso é un error moi grave. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, varias cuestións. Vostede di que falou coa alcaldesa de Marín, que falou co alcalde de Pontevedra, e a miña pregunta é se falou co alcalde de Sanxenxo. E se falou co alcalde de Sanxenxo, gustaríame saber se deses 350.000 euros que recibe o Concello de Sanxenxo precisamente para levar a cabo este servizo, onde entra o Concello de Meaño, onde entra o Concello do Grove e onde entra o Concello de Pollo, que porcentaxe lle corresponde ao Concello de Pollo, e de non corresponde, porque entendo que dentro de esa financiación que fai a Xunta tamén conta con Pollo, dado que Pollo está dentro de esa rede de atención de emerxencias que neste momento está funcionando. Entonces, gustaríame saber se vostede como alcalde sabe, ten coñecemento deste dato, cal sería a parte proporcional de Pollo, porque nos afecta directamente, e en todo caso, de non ter esa parte proporcional de financiamento, nos está afectando o servicio. Obviamente, nos, dende o BNG, o que non llevamos a pedir é que resolva un conflito do personal do Concello de Sanxenxo, sobre todo cando a día de hoxe non é capaz de resolver un conflito coa súa policía local. Dito isto, o que llevamos a pedir é que solicite a autoridade competente, neste caso a Xunta, que explique ou que dé unha explicación de que vai a pasar con este servizo e de que maneira vai afectar os veciños de Pollo. Como vai afectar os veciños de Pollo sabemos todos, non vamos a ter un servizo que ata agora tiñamos. Pero vostede como alcalde, aparte de vir a falarnos do que ten pensado facer coa comarcalización dos bombeiros de Pontevedra, terá que decir que vai a facer con un servizo que a día de hoxe está financiado para os veciños de Pollo e que non vai a ser efectivo. Cal vai a ser a súa postura e se ten coñecemento disto, porque, repito, se ese servizo non se vai a dar en Pollo, pois entonces que financie a Pollo a parte proporcional dese servizo que seguramente que terán ben donde destinalo. Esta é a cuestión que me gustaría que me comentara e que me contestara. Moi ben. Máis nada. Vale, gracias. Vou empezar pola última parte. Di que vostede que non somos capaces de solucionar o conflito coa policía local. E que, claro, cando vostede estaba de concelleira non había conflito porque a policía facía o que lle daba gana. Como, por exemplo, que había policías sin ningún tipo de justificación que traballaban solo de luns a venres, que ainda a día de hoxe non sabemos. Ou como, por exemplo, que hai policías que tiñan un tipo de pistola e outros outro tipo de pistola distinta. A día de hoxe non temos claro eso. Por eso hai conflito, porque con nós non van a facer o que lle dé a gana. Mentre eu sexa alcalde deste concello, a policía local non vai facer o que lle dé a gana. Ben, dito isto, eu aquí estou cansado pola parte socialista escoitar é un mentireiro. Eu vou dar o que todo o que dixen eu vou a ler unha noticia do 2025. Logo eu non lle vou chamar a vostede mentireiro porque me gusta ser respetuoso coas persoas. Despois vostede valore quen mentiu ou quen non. El gobierno local está abierto a la comarcalización, pero no a financiarla para que ofrezca servicio a otros concellos. Luis López se ha dirigido al alcalde para tantear la posibilidad. 2025. Sigo lendo.
el vicepresidente de la Diputación, Rafa Domínguez, el concejal de Infraestructura, Cés Mosquera, han confirmado este nuevo intento de comarcalizar el Parque de Bomberos de Pontevedra después del intento fallido hace 8 años. O presidente da Diputación xa falou co alcalde e sabe perfectamente cal é o noso posicionamento. Nós estamos abertos como xa estivemos antes. Explica Mosquera. Repito, nós estamos abertos como xa estivemos antes. Creemos que é razoable, pero isto ten unha condición e que o Concello de Pontevedra non supoña máis gasto. O que acabo de dicir eu. El gobierno local está abierto a la comarcalización, pero no a financiarla, igual que estaba hace 8 años. Igual que estaba hace 8 años. ¿Qué significa esto? Que o BNG, en este caso en Pontevedra, estaba de acuerdo de comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra. Por que non se fixo eso? Porque naquel momento a presidenta, por eso... Onde o díes? Decir, Donde o díes? Lea Pontevedra Viva. Donde o di? Prepara os plenos antes de vir. No, Prepara os plenos. onde o di? Prepara os plenos. Que mentireiro é. Prepara os plenos. Se chega a unha conclusión... Sea respetuoso, home, sea Chega a respetuoso. unha conclusión Sea ridícula. respetuoso. É dicir, non se xa maleducado. Cando perde os diga, onde o di? argumentos... Mire, Onde o di? Pontevedra Viva, noticia, tena Sí, para lea. buscar... do 4 de No, marzo lea, do que Vigo 2015. non quixo, diga. Vostede, o que Donde o lle di? sucede, que é moi fácil decir, Sí, é un home, mentireiro, sí. sabe Sí. que queda sin argumentos. Sí. Eu non vou cair na trampa, Donde ni di, no diga, erro. o cale má boca. Se es un pouco... Léao e dígamo sesa e me cala a boca. Sesa respetuoso. Sí, home, Cando sí. vostede queira, se me deixa falar, En fin. eu sei que, ao ler esta noticia, todo o que vostede dixo se cae solo. No. O señor Mosquera di claramente, nesta noticia, É increíble. ben entrecomillado, quere decir que son É palabras, increíble. e eu me fío perfectamente, en este caso, Óscar Vieitez, que é o periodista que firma esta noticia, Lea donde di claramente que xa estábamos de acordo antes e estamos de acordo agora. Sí, Logo, sí. o problema non é o goberno, nin foi o goberno de Pontevedra. O problema era que a señora Carmela, por mediación do alcalde de Vigo, non querían comarcalizar o Parque de Pontevedra nin o Parque de Vigo por dar servicio a outros concellos. E por eso bloqueaban todas as comarcalizacións das grandes cidades. E iso o sabe vostede, o sabe o señor Mosquera e o sabe toda a provincia de Pontevedra. Pero repito, para nós hoxe é unha alegría que o BNG e o PSOE non voten en contra de que os bombeiros de Pontevedra fagan servicio en Pollo, que é a maior demanda dos veciños de Pollo, e que a toda agora vostedes votaron en contra. Vostedes votaron en contra. Como que non, señor Julio? Si quere, señor, ata do pleno. Ah, vale, pero os seus compañeros votaron en contra. A única que non votou en contra foi Silvia. Ah, pero hai unha... Desde hoxe están a favor, pero hasta de hoxe estaban en contra da maior petición que facían os veciños de Pollo, que era comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra, que vostedes votaron en contra. Nós estamos votando o mesmo que votábamos na oposición. O mesmo. Ten un minuto de máis, Doulle a vostede, non se preocupe. Efectivamente. Ten 3 minutos para falar. Moi ben, pois na noticia non di nada de Vigo, pero ao marxen do que lle interesa a vostede, que desviar o debate, entendo que xa está feito. Entendo que o acordo, hai un ano, xa está feito. Supoño que xa o teñen firmado, porque xa pasou un ano desa nota de prensa. A realidade é que non está feito. E a realidade é que seguramente pase o tempo e non se faga. A realidade é que venden fume. Esa é a realidade. A realidade é que ten Pollo que sufrir e que a atención en canto a materia de emerxencias está peor que nunca. Esa é a realidade. Ao marxen dos fogos de artificio que vostede nos saca aquí para distraer a opinión, e a realidade é que o tema da policía non é que fagan o que queiran. O problema é que vostede leva 2 anos financiando un servizo que é carísimo sin que se este dando servizo. Dice que eu non permito que fagan o que queiran, perdone. O que queiran é que non fan nada. É dicir, non hai servicio. Non hai servicio. É unha vergonza que un municipio como Pollo careza de servicio. A realidade é que temos un problema claro de sanidade. Nunca estuvo tan abandonada a sanidade no noso municipio e o alcalde non alza voz. Temos un problema que a realidade da atención de emerxencias é que é un absoluto despropósito porque estamos completamente desatendidos e o alcalde non levanta voz. Temos un problema coa policía local desde hai 2 anos e o alcalde non levanta voz. Por certo, éramos uns mentirosos cando decíamos que a policía local pechaba pola tarde, que estábamos alarmando e que éramos demagóxicos e que o que decíamos era mentira. Xa van alá 2 anos, que era unha cuestión temporal. Van alá 2 anos. Vostede que é tan sincero e que di tanto a verdade. Entón, a realidade da súa xestión é que non consigue nada. Non consigue ni que funcionen as emerxencias, ni que funcione a sanidade, ni que funcione ningún servizo deste municipio, porque este municipio está máis abandonado que nunca e, ademais,
O da policía local é sangrante. E a veciñanza, eso sí que o pide. Pide seguridade, pide control, pide orden. E non hai policía local. Vostede, se é tan bo xestor, lle pregunto, que medida adotou vostede para que a policía local operara? Para que o alcalde tuvera o mando e o control da policía local. Que acción levou a vostede a cabo? Nada. Pasividade absoluta como todo o demais. Nada do prometido o cumple, nada é capaz de xestionar, nada é capaz de que funcione mellor do que funcionaba antes. E a realidade dos servizos públicos é sangrante. Sangrante. Peor as emerxencias, peor a policía local, peor a sanidade, peor os servizos de limpeza, peor o mantenimiento, peor todo, señor alcalde, porque a deficiencia na xestión é claramente evidente. O que si domina, e lle propoño que lle suba o soldo, é a propaganda, porque ten unha boa asesora de comunicación. É o único que funciona ben neste Concello. A comunicación e a propaganda, porque os feitos son bastante lamentables e o deixan moi en evidencia, como calquer veciño pode observar. Moitas gracias. Ben, antes da votación e por alusións, eu sei que vostede nos dou unha explicación do pollo que a vostede lle gustaría. A vostede lle gustaría que Pollo estuvera no seu peor momento, que todo funcionara mal. Pero sabe o que sucede? Que cada vez se aísla máis porque non é algo que perciba a veciñanza. É dicir, eu cada vez que salgo á rúa, e por certo, creo que estou bastante na rúa, non percibo esa veciñanza que teña todo vai a peor, todo está peor que antes. Claro que hai que mellorar, home, é que nós loitamos para que cada día as cousas melloren. Pero si quere, pode comparar e lle pode dicir aos veciños das cousas que funcionan mellor, cales funcionan mellor que antes, cales funcionan peor, cales funcionan igual, é dicir, pero todo está peor. E resulta curioso que nos fala de todo aquelo que, por outra contra, non temos nas competencias. La sanidade está peor. Ben, non son competencias. Son competencias da Xunta? Sí. Punto. Ten que mellorar? Tamén. Está peor que antes? Non, está igual que antes. É dicir, e así podríamos seguir. Pero mire, por sorte, cada vez máis os datos deste Concello son mellores. E lle vou dicir unha cousa, inda que a vostede lle moleste, porque ao final, independentemente das ideas políticas de cada un, temos que ter o orgullo de ser veciños deste Concello. E igual non lle gusta, pero os datos que se están dando este Concello cada vez son mellores. Máis población máis xoven, xente que ven a vivir pa Pollo, máis do 50% da población en Pollo está traballando en frente a que está cobrando pensións ou prestacións. Logo, esos son datos moi importantes. Cada vez máis... É mérito seu. É seu. É dicir, o malo é meu e o bo é seu. Pollo sempre creceu. O malo é meu, o bo é o seu. É dicir, a humildade é boa compañeira de viaxe. É dicir, non se preocupa. Non hai problema. Todo malo é culpa miña. Por eso intentamos que o malo melloralo. Que sucede? Que vostedes eran tan bons e tuveron 28 anos para demostralo. Nos levamos 2 e pouco a pouco, con humildade e con moito traballo. E despois, dentro no 2027, os veciños van a decidir se o facemos mal, se o facemos ben. Pero non van a decidir porque vostede diga que somos los malos malísimos. O van a decidir porque van a facer un análisis e libremente e democráticamente votarán e nós recibiremos democráticamente o resultado. E, mentras tanto, seguir traballando para ese examen. E punto. É así de claro. Agora, a vostede sí que lle gustaría que Pollo estuvera no seu peor momento, que estuvera mal, pero non é así, señor Gregorio, por sorte non é así. Pero non por sorte para min, por sorte para todos os veciños e para os fillos dos nosos veciños, para os netos dos nosos veciños, para os bisnetos dos nosos veciños, porque cada vez temos un Concello máis puxante e lle repito, inda que lle doa, Pollo está no seu mellor momento. Vale. Votos a favor da moción? Coadición da emenda. Coadición da emenda. Sí. Moi ben. Queda aprobada por unanimidade. Ben, punto 6, 5433, expediente 135/2026, moción do Partido Popular en defensa do sector do mar e por a unha aplicación da novo Regulamento Europeo flexible adaptado a nosa frota. Si que é certo que hubo unha... Pero eu creo que aquí, como estamos todos de acordo, se mantén no pleno un pouco, si estamos todos de acordo, para mostrar o noso apoio ao sector. É dicir, os acordos que están na moción creo que non teñen así nada. Hubo unha flexibilidade polo tema, se mantén no sentido que se queremos mostrar o apoio de toda a corporación, pois que quede aí e punto. É dicir, non hai... Non quere debatila? Sí, claro, é dicir... Pero, me refiero, por si que podían decir xa chegou un acordo, se retira o que sea, é dicir, nos se mantuvo... Non é unha potestade que ten vostede. Se decide retirala, se retira... Nos a mantemos no pleno, por eso, é dicir, para que existe un acordo do pleno e apoio ao sector e punto.
Sí, estamos de acordo. Hai, Non entendo a proposta que fai Calé. Me refiero que esta moción se presentou antes de que o sector medio chegara a un acordo co Ministerio, etc. Medio non, chegaron a Por eso, é dicir, logo, a idea é se se mantén a moción no sentido de que para ter a postura da Corporación Municipal e punto. A ver, eu entendo que vostede lle dé un certo reparo debatir a moción No. porque votaron a favor desta Sí. proposta e ora No. a demagoxia queda un pouco, pero bueno, vostede ten a potestade No, de pues non decidir ninguna. que non se vota. No, quen dice que non se vota? Yo estou... Vostede pode retirar a moción. É que non queremos retirala, estamos explicando o motivo de Mantela. Eu creo que, non sei se me entende. Vale, pues entón non hai problema. Vale. Non é tan difícil de entender. Ten a palabra. hai que votamos a ratificación Sí. da corporación porque non foi dictaminada pola comisión, Sí. é necesaria a ratificación da súa inclusión no Votos orden do a na inclusión do orden do día? Moi ben. Vale. Pois iniciamos o debate. Sí, boa tarde a todos e a todas. Traemos a pleno esta moción en defensa da nosa xente do mar fronte ao novo Regulamento Europeo de Control e por unha aplicación flexible e adaptada a Galicia, en particular a un sector que é tan importante para apoio. Como sabedes, o de xaneiro entrou en plena aplicación o novo Regulamento Europeo e finalizou así un período de implantación progresiva que tiña que facer cada Estado comezando a poñerse unha serie de obrigas de seguimento, de notificación electrónica, de localización aos profesionais da pesca, como, por exemplo, estar geolocalizados, registrar un diario electrónico de todos os transbordos de peixe e calquera perda de artes ou aparellos, registrar e pesar cada peixe, avisar da chegada a porto, detallar as capturas con 2 horas e media de antelación. Este ano as exixencias empezarían a aplicarse a embarcacións de máis de 12 metros de eslora e en Galicia temos máis de 1.200 barcos nestas condicións. Pero progresivamente serían extensivas, ademais, tamén, por exemplo, o marisqueo a pé que temos no noso municipio. Evidentemente, son obrigas inasumibles para a nosa frota e principalmente porque se fixeron pensando en frotas industriais que nada teñen que ver coa nosa realidade, non? E se ignoraron, neste caso, as peticións dos nosos profesionais e o noso modelo de pesca tradicional, ameazando con fortes sancións aos pescadores por non cumprir as condicións. Nalgúns casos, como sabedes, son físicamente imposibles de cumprir, non? Naturalmente, o sector mobilizouse como nunca e, bueno, parece que o goberno rectificou, aínda que, bueno, tarde, non? Tarde. O Ministerio anunciou que sería flexible na aplicación do regulamento e pedirá cambios. Pero estes cambios son 2 anos despois da súa entrada en vigor, despois de mobilizar e ameazar a toda a xente do mar. Unha angustia e unha incerteza que, en realidade, eran evitables, perdón. Non foi por non avisar, porque, nese sentido, recordamos que este grupo municipal presentou en marzo de 2021 hai 5 anos, unha moción pedindo que se incluísen no regulamento daquela en tramitación as demandas da frota galega. Bueno, o goberno de Sánchez non escoitou. Este pleno, se recordamos, aprobou unha moción de apoio ás cofradías exixindo ao goberno central excluir estas obrigas para a nosa frota. E, como sabemos, non se escoitaron. E tamén a Xunta de Galicia, durante a tramitación da norma, e ata o ano pasado, presentou 23 propostas ao Goberno Central para aplicar flexibilidades e exencións na norma. E tampouco foron escoitadas. Só agora, despois de toda a presión, anúnciase que vai a ser flexible e vai a ser na aplicación do regulamento, pero hoxe mesmo a Comisión Europea advirte ao Goberno de España de que non pode facer cambios na aplicación do regulamento pola súa conta. Así, bueno, lémolo precisamente hoxe na prensa, non? E de que tivo 2 anos, neste caso España e o goberno, para planificar a entrada en vigor da definitiva e non se fixo, como sabemos, non?
Entón, é difícil fiarse dun goberno que só acerta cando rectifica e que a falta de respaldo popular ou a capacidade de xestión fía todo aos cambios de opinión. É obrigado a desconfiar de que non volva a apoiar a nosa xente do mar, de que non apoia a nosa xente do mar. E por este motivo instamos ao Goberno de España a cumprir estes 5 puntos que, por motivo do tempo, resumo en analizar quen está en condicións de cumprir as obrigas do regulamento, particularmente a pesca costeira artesanal galega. Segundo, activar inmediatamente todas as exencións, flexibilidades e períodos transitorios previstos pola normativa europea. Terceiro, poñer en marcha inmediatamente un programa de apoio específico para a frota galega de menor tamaño, a que se aplicará o regulamento próximamente. Cuarto, establecer un marco transitorio de aplicación que evite sancións e penalizacións ao sector, algo que o Goberno anunciou que pensa aplicar, pero queremos un compromiso firme e vinculante de que así se vai a facer. E quinto, e se cadra o máis importante, defender ante a propia Comisión Europea a necesidade de establecer períodos de adaptación razoables e medidas de flexibilidade para as frotas de territorios como Galicia. Grazas. Ten a palabra. Sí. Por todo o BNG. Sí, nos dende o BNG sí que estamos de acordo con que se traia esta moción e con que debatamos os puntos da mesma. Consideramos que é importante pois facer mención, primeiro, decir que recibimos como unha boa nova, obviamente, pois esa flexibilización que se dou por parte do Goberno do Estado a respecto de, bueno, pois flexibilizar a aplicación deste regulamento, pero consideramos que hai cousas aínda que temos que seguir reivindicando e hai cuestións que non se resolven con esta flexibilización. Entón, por iso consideramos que é importante seguir demandando e que no caso da frota artesanal, creo que se explicaba tamén por parte da poñente, pero a mí me gustaría pormenorizar que os barcos de 12 metros de eslora siguen sin estar excluídos deste regulamento. Entón, é importante que sigamos mantendo esta petición. Si é certo que agora non se lle vai a sancionar, pero van a ter que seguir, van a ter que presentar rexistros e controis, porque senón se entenderá como un incumplimento. Co cal non se está facendo unha diferenciación entre a pesca artesanal, en este caso o que é a pesca industrial. Nos dende o BNG levamos advertindo que isto iba a pasar dende que se puxo en marcha as políticas pesqueiras por parte da Unión Europea, que foi no 2014, e dende ese momento advertíamos que non se estaba diferenciando pesca artesanal con pesca industrial, coas dificultades e coas limitacións pois que teñen pois todas aquelas persoas que se dedican á pesca artesanal, e obviamente pois é unha pesca máis pequena, máis minoritaria que unha pesca industrial. Con este regulamento pondo en marcha siguen sin estar excluídas estas embarcacións. Por iso entendemos que é importante seguir reivindicando que chegue un momento pois que tamén se exclúan a todas os barcos que teñan 12 metros de eslora. A respecto tamén da moción do Partido Popular, pois tamén votamos de menos, posto que se insta ao Goberno do Estado, pero non se fai ningunha alusión á Xunta de Galiza a defender tamén as súas competencias, que tamén a ten exclusiva en aguas interiores. Eu creo que tamén é importante facer mención a todas as administracións para que vayan da man para poder resolver este problema. Entón, estamos de acordo coa moción presentada. Estamos tamén, o dito, recibimos pois esa proposta, ese acordo por parte do Goberno do Estado como unha boa nova, pero entendemos que temos que seguir reivindicando porque hai cuestións que
non son menos importantes, que quedan no aire e que tamén siguen afectando a flota galega e, polo tanto, tamén siguen afectando a veciñanza de Poio, que se pode decir que moitos deles sí que siguen teñen embarcacións que entran dentro deste grupo que aínda non van a estar excluídas deste regulamento. Mais nada. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Si, a ver, esta moción é un exemplo claro de a utilización que fan vostedes do sector. É un exemplo claro de utilización que fan dos sectores económicos deste país. O seu relato non se compadece coa realidade. Fan un relato que nada ten que ver coa realidade. A realidade é que isto é unha directiva que se aproba en Europa, donde goberna o Partido Popular Europeo, e donde o vota a favor o Partido Popular Español, é dicir, é máis oponente que defende a postura do Partido Popular, casualmente, en nome do Partido Popular Europeo, é un galego, un tal Millán Mon, que supoño que lle sona. Este galego di o seguinte: o acordo é equilibrado, realista e gradual. E afirmaba que grazas ao seu traballo e ao do seu grupo, o Partido Popular, lograron avances importantísimos. Tamén manifesta a súa intervención que el personalmente esforzouse en que se tuviesen en conta as singularidades da frota artesanal. Vostede di o contrario. Como bo galego, e remacha que celebra a fórmula adoptada. Afirma que se logrou unha gradualidade temporal. Bueno, hai un vídeo que rula por aí, que está nas redes, que dura 2 minutos, que é moi ilustrativo. É dicir, vostedes impúlsano, votan a favor, deféndeno como un gran logro, e agora que toca aplicalo, fan a demagoxia de poñerse en contra. E, por suposto, o goberno de España, que está defendendo o sector, que se reúne co sector, o ministro Planas, que chega a un acordo coa Federación de Cofradías para defender os intereses do sector en contra do que defendeu e aprobou o Partido Popular, ora vostedes veñen aquí a facer demagoxia como que defenden o sector. É absolutamente lamentable, é bochornoso. Eu entendo que o señor Moldes fixera esa pirueta que está grabada, de que non quería debatir, logo resulta que sí que a quería. Bueno, xa veremos na grabación si quería ou non quería. A realidade é que foi apoiada esta iniciativa por 438 votos a favor e 146 en contra e 40 abstencións. Todo o Partido Popular Español en bloque, defendendo este gran logro histórico para Galicia. E resulta que nos veñen agora, como toca confrontar co goberno, como toca facer demagoxia, algo parecido pasa con Mercosur, que non sabemos se están a favor, en contra, ou a veces pola mañán a favor e pola noite en contra. A realidade é que utilizan o sector, enganando o sector, non son claros coa súa posición con respecto ao sector, defenden donde o teñen que defender, porque claro, vostedes veñen co discurso de que mandei unha nota de prensa, dixen isto. A realidade se demostra cos feitos, dali onde se goberna, e coa xestión. E os feitos din unha cousa, pero o seu debate di outra moi diferente. Vostedes teñen un discurso de cara á galería para engañar a xente, e a realidade do que fan é esta. É dicir, esta proposta é unha proposta do Partido Popular defendida polo Partido Popular e bendecida polo Partido Popular. Defendida por un galego que é eurodiputado do Partido Popular. E nos veñen aquí a contar que defenden o sector. O que está defendendo o sector é o goberno, o que se reuniu coas federacións de cofradías é o goberno, o que defende que aminorar as exigencias desta directiva é o goberno de España. O ministro Planas está precisamente hoxe en Bruselas defendendo o acordo coas cofradías, e quen alivia as exigencias é o goberno de España. Por certo, un gran problema que temos no sector da pesca coa burocratización, co papeleo, é pola Xunta. Que medidas adoptou de simplificación dos papeles a Xunta de Galicia? Ningunha. A burocratización que teñen que sufrir os pescadores para xestionar as súas licencias, autorizacións, con quen as tramita? Mayoritariamente coa Xunta. Pregúntelle que simplicidade ten na tramitación, como se lle facilitou o traballo por parte da Xunta ao sector. Porque vostede
que teñan dominado o sector, que teñan controlado as directivas do sector, que teñan as cúpulas amansadas ao seu servicio, non quere decir que defendan o sector. O sector se defende cos feitos, se defende nas institucións, se defenden coas normativas que se aproban, non se defenden nos periódicos de boquilla, nin votando ou non votando, apoio ou non apoio. Se vota na lei e se defende coa lei, é como se defende o sector, pero non se fai unha cousa e logo de boquilla se di exactamente o contrario do que se defendeu na aplicación da lei. Moitas gracias. Sí, non coñezo a réplica. Entendo que vostedes, señora Gis, atópase na necesidade de defender o indefendible, en este caso, xustificar o seu goberno, non? Pero eu, permítame que lle recorde que tivo moitos anos para incorporar as demandas de Galicia ao debate do regulamento e non o fixo. Tamén non se confunda, permítame recordarlle que a eurodiputada poñente do informe do Parlamento Europeo foi a socialista Clara Aguilera, é dicir, non confunda, non? Insisto, fixo caso omiso das peticións da pesca galega, que se lle trasladaron por completo. Insisto, fixolle caso omiso. Iso foi a tramitación, pero, ademais, unha vez aprobado, tiveron 2 anos para planificar a aplicación, para axudar ao sector, e nada se fixo. Entonces, para que anunciar que non van a sancionar que ia ser razonable? Que tiñan que facer? Pois, obviamente, o que eles podían, parar de que non houbera ningún só peixe nas lonxas. Eso é o único que podía facer o sector, visto o visto. Entón, non nos podemos fiar e que nos comprendemos que o sector non se fíe. E este goberno, o Partido Popular de Poio, estivo na mesma postura no goberno e na oposición. Estuvemos ao lado da xente do mar no goberno e na oposición, porque na última manifestación aquí en Arcade o que estaba coa xente do mar era o alcalde de Poio, Ángel Moldes, que a vostedes, por certo, non se lles viu. Entón, como dixen antes, o goberno anunciou esa suposta flexibilidade, pero desde Bruselas, insisto, xa lle din que non poden facer promesas que non podan cumplir. E xa lle tiraron das orellas. Vémolo hoxe na prensa. Entón, que garantía ten a xente do mar? E que garantía ten de que a semana que ven non se bote para atrás o goberno de Sánchez? É que é normal que teñan medo. O presidente e o seu goberno din unha cousa, din a contraria ao mesmo día e quedanse tan anchos. E deso depende un sector vital para Galicia, é vital para Poio. Nós, insisto, non cambiamos nin de postura nin de bando. Estamos sempre coa nosa xente. Estaremos vixiantes de que o goberno central cumpra, aínda que tarde e mal, o que demanda a nosa xente do mar. E seguiremos traballando como fixemos sempre, porque a nosa xente mereceo, cando haxa que facer regulamentos para a xente do mar, cando haxa que facer regulamentos en Poio, en Europa, cando haxa que facer leis en Madrid, sempre estaremos coa nosa xente do mar. Os feitos me remito. Sí. Bueno, nós o que podemos decir é que tanto en Europa coa persona que representa o BNG como en Madrid co único deputado que temos ou anteriormente tamén co mesmo, e aquí tanto no Parlamento galego como nos concellos sempre nos mantivemos firme nesta postura, sempre advertimos das consecuencias que tiña
a política europea no sector da pesca, sempre solicitamos o que vimos solicitando agora, que non se leven a cabo regulamentos que afecten aos nosos sectores e, sobre todo, neste caso, ao sector pesqueiro o máis artesanal. Entón, eu quería preguntarlle aos poñentes da moción se no punto 2b, que creo que non vai a cambiar o contido da moción, activar inmediatamente todas as excepcións, flexibilidades e períodos transitorios previstos pola normativa europea para a frota de menor tamaño e poidamos engadir incluídas os barcos de 12 e menos metros de eslora, dado que no actual acordo non se recollen esas embarcacións das cales moitas das embarcacións de pollo entrarían dentro dese grupo. Esta aportación non varía o sentido da moción, o que sí que se axusta á realidade que neste momento non se dou resposta co acordo e que vostedes tampouco recollen na moción. No seu acordo, Ti queres incorporar os de maiores de 12? Non, menores, menos de 12, porque os demais xa están. O sea, no texto da moción está... Non, están os demais. Si está... Menores de 12. Si pon a pesesa obrigatoria de capturas antes da primeira venda con posibles excepcións para os buques menores de 12 metros. Embarcacións de máis de 12 metros de eslora. E nos acordos non se recolle no acordo non se recolle. Faise un generalizado e o que pido é que se concrete porque... Non, un punto máis non. Nese mesmo punto simplemente se pode pôr, entre paréntesis, incluídas os barcos de 12 e menos metros de eslora, porque son os que non se recollen no... Está no corpo da moción, pero non hai problema. En que parte do corpo? Telo no párrafo... Pero... Si hai dúbida vai no acordo, non hai problema, Marga, se incorpora, mira, si queres quedas ao punto B. E que aquí pon a declaración de desembarque obrigatoria para os buques de máis de 12 metros, pero non a todos. Continúa. Non, fala da sí, pero esa se modificou. A pesaxe obrigatoria das capturas antes da primeira con posibles excepcións a buques de menores. Mira, Marga, leemos, se che vale así, mira, activar inmediatamente todas as excepcións, flexibilidades e períodos transitorios previsto pola normativa europea para a frota de menor tamaño, incluindo menores de 12 metros. De 12 e menos de 12 metros de eslora. De 12 metros. Sin problema. De 12 e menos. É que non está. Aquí está. Sí? Sí. Eu creo que as demandas do sector están ben claras, non sei que interese pode ter que discutamos aquí sobre o que lle convén ao sector cando o sector xa manifestou o que quere, necesita e o que demanda, pero en calquer caso. Señora Rocío, o que vostede di pois se contradice coa realidade. Señor eurodiputado Millán Mon, galego, do Partido Popular Europeo, pedimos o voto favorable e quero ensalzar o traballo de 5 anos e felicitar a socialista Clara Aguilera polo seu papel de relatora. E quero definir o acordo como equilibrado, realista e gradual. Isto decía o eurodiputado do Partido Popular. O decía o Partido Popular cando defendía esta postura. Por lo tanto, deixen de utilizar o sector, deixen de facer demagoxia co sector, deixen de facer unha cousa en Bruselas, unha cousa en Madrid e aquí defender a contraria, porque esa demagoxia, esa utilización que se fai do sector é tremendamente dañina, porque pervirte a realidade non dos que lideran e que vostedes manexan e controlan a través do seu poder mediático, sino do mariñeiro da pé que ten que lidiar día a día coas problemas do sector e cos problemas que son moitos porque son sectores duros e sectores que exixen un esforzo importante.
Polo tanto, o Goberno, que está atento ás demandas do sector, hai un ministro sensible coas demandas do sector, que chegou a un acordo coas necesidades do sector e que hoxe estaba en Bruselas defendendo o acordo que chegou co sector. Eso é a garantía de que se van a aplicar efectivamente esas medidas que reclama o sector. Xa estuvo negociando con moitos países para apoiar estas modificacións, as que dependen do Goberno de España, que o Goberno de España pode impulsar, xa se comprometeu a facelo, e o sector e a Federación de Cofradías está contenta e saleron dicindo desa reunión que con ese acordo se garantiza se garantiza o funcionamento xurídico, había garantías xurídicas con respecto ás súas demandas. Por lo tanto, deixen de facer demagoxia, teñen que alinear o seu discurso público coas súas políticas efectivas para non engañar a xente, porque hai unha diferencia enorme entre o que predican e o que fan. Xa non digo que o que predican na oposición e o que fan no goberno, que é completamente abismal, porque na oposición fai moita demagoxia, senón a diferencia que hai entre o que din que fan e o que fan na realidade, entre o que legislan e o que din que legislan e o que din que interesa aos veciños, porque se erigen como defensores das causas nobles e das causas que benefician, pero ainda hoxe vemos como o Partido Popular vota en contra das subidas das pensións. Eso é o que defenden as clases desfavorecidas, e o que defenden aos pensionistas, e o que defenden os intereses da maioría social deste fantástico país. Moitas gracias. Ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular, promotor da moción. Sí, bueno, primeiro de todo, respostando ao que acabo de oír, eu pido respeto, pido ao señor Agís que respete as patroas e patróns das cofradías, que eu penso que o sabe, pero senón podo asegurar que non se deixan manipular por ninguén e son elixidos democráticamente. Así que teña vostede cuidado co que di, porque penso que non o pensou ben. Ben, a min o que me gustaría deixar claro é que Galicia somos unha potencia en produtos do mar e temos unha cultura marítima única. Xeramos case o 10% da pesca fresca da Unión Europea. Producimos o 60% da conserva de toda Europa. E que, atención, que estos datos son para pensar. O sea, se non nos tivemos en conta, parémonos a pensar na importancia vital deste sector. Temos 1.500 kilómetros de costa e somos a comunidade con máis litoral de toda España e a terceira rexión con máis litoral da Unión Europea. Pois ben, como é posible que se faga un regulamento e que se aplique de espaldas a este sector do mar, como se fixo? É difícil de explicar, e máis nun concello como Poio, onde a todos nos corresponde garantir a continuidade da pesca e o marisqueo. E poñerlle facilidades e non trabas. Velo como unha riqueza e non como un perigo ou un estorbo. Hai que exixir ao Goberno Central que, aínda que tarde, teña en conta a xente do mar. E loite por ela. Entendo que, así espero, que haberá unanimidade na votación. Quero recordar que este grupo sempre estivo aí e vai estar aí, o carón dos homes e mulleres do mar, de Poio de toda Galicia, e alégrome, espero, do respaldo de toda a corporación en esta petición para defender o sector e o seu futuro. Ben, simplemente un apunte antes da votación. Na primeira intervención do portavoz do Grupo Socialista chegou a comentar que había que mostrar ou demostrar. Eu non teño nada que demostrar. Na concentración de apoio no 2021 en Combarro eu estaba, vostede non. Trouxemos unha moción no 2021. En Arcade, na concentración de apoio, eu estaba, vostede non. Logo eu non teño que demostrar nada. É dicir, ao final, como vostede dixo hoxe aquí,
non se din por palabras, nin por fotos, por feitos. E a veces, señor Julio, que usted sempre fala entre líneas, para facer fotos hai que estar nos sitios. E cando non se está, non se sae na foto. Logo, se vostedes non foron a apoiar o sector a Conbarro, non saí na foto. Se vostedes non van... Eu tamén, é que eu en Conbarro estaba na oposición no 2021 e vostede estaba no goberno, se non mal non recordo. Ahora trabajan. Pois, punto. Logo, eu só digo eso, é dicir, eu non teño que mostrar nada, é dicir, cando fixo falta, hubo que apoiar o sector. Logo, e despois decir que os patróns maiores non son elexidos democráticamente me parece un pouco grave. Como di vostede, mira o vídeo e a grabación. Os patróns non, dixo. Me permite esa alusión directa. Mira, eu non nombrei aos patróns maiores. Os patróns maiores defenden o sector. Eu me refiero aos directivos de grandes navieras e os grandes magnates o que defende o Partido Popular. Por certo, eu estaba na manifestación cando vostedes querían privatizar a recoller as praias e a lei da acuicultura que pretendía tamén facer negocio. Vostede non, eu sí, eu estaba nesa manifestación. Quen dixo? Cando o seu partido... Pregunto o sector, un autobús co sector? Sí, señor. Sí, señor. Sí, sanidade... Pregúntelle ao sector. Sí. Pregúntelle. Ao sector. Non te vigue ningún. Claro, porque usted empezou onte aquí, home. Votos a favor? Coa adición da... Nada, sí, corregimos eso. Sí, corrección. Vámonos como unha emenda e cenamos a sesión. Votos a favor? Moi ben. Ben. Mocións urxentes. Punto 7, actividades de control. Vale. Vamos. Sí. Damos conta tamén dos decretos da alcaldía. Sí. Punto 8. Sí. Vale. 9. Ben, rogos e preguntas. Queríamos facer unha solicitude, un rogo, pois, o goberno, neste caso pois, o alcalde, que recibimos queixas, bueno, e nos que agora mesmo estamos obrigados tamén a pasar por ese desvío polas obras da APO na Barca, que, por favor, na medida do posible, canto antes, se asfalten todos eses socavóns que hai dende a entrada pola Caeira ata chegar pois a zona de Vallesol, que son numerosos. Xa sabemos que esa zona pois está vendo pois agravada pola intensidade de vehículos de grande peso e todos os vehículos que pasaban antes pola PEO e que, bueno, que en canto sexa posible pois que se subsane, porque xa estamos vendo que o asfalto está bastante deteriorado e coas chuvias destes días pois aínda vai bastante a peor. Gracias. Nada, simplemente por comentar, decir, ao vial que vai ser de Vallesol é un vial autonómico, xa fixeron un primeiro bacheo e ora están a expensas de un pouco do tempo, porque senón o que lle botan ao día seguinte está igual. É dicir, fixeron algunha corrección na línea do centro, pero eso, estuveron un día, ao día seguinte estaba igual. Logo eu, polo que me comentou o responsable, a parte veciño de aquí, da empresa que leva o mantemento, están pendentes de que deixe de chover e poder facer esa reparación. Pero bueno, é algo normal porque nos pasa na Rúa do Adro, estamos pendentes tamén de facer un bacheo en varias zonas e estamos pendentes un pouco porque se lle botas agora, ao día seguinte está igual. Boas noites a todos. No pleno pasado presentamos unhas enmendas aos orzamentos municipais que foron rexeitadas polo goberno local. Entre elas figuraba unha que afectaba directamente ao deporte, na cal pedíamos que, bueno, como é conocido, que non se vai celebrar a subida a escusa, eses 14.000 euros que estaban destinados nos orzamentos se destinasen ao deporte local. Entón, queríamoslle pedir ao concelleiro de Deportes que reconsiderara esa proposición do BNG, onde eses 14.000 euros irían ás axudas de concorrencia competitiva tanto dos clubes como dos deportistas individuais, facilitando así moito a súa labor. Moi ben. Outro rogo pregunta?
Eu quería aproveitar a miña quenda de intervención para facer para informar e a vez facer un chamamento a toda a veciñanza, porque o día 1 de febreiro ás 12 horas na Alameda de Compostela vai haber unha manifestación na defensa da sanidade pública. Entonces, pois, primeiro quería facer un chamamento, pois, dende aquí a participación desta manifestación un ano máis, donde se veñen reivindicando melloras na atención primaria, melloras na atención hospitalaria e unha mellor sanidade pública. Evidentemente tamén nos afecta como veciñas e veciños de Poio, afectanos no momento que queremos usar as urxencias están colapsadas, afectanos cando no noso concello temos que esperar listas da garda para unha primeira consulta e por iso queremos facer un chamamento a participar e queremos facerlle tamén, o ano pasado pregunteille se iba a colaborar cos autobuses para que a veciñanza que quixese poidese ter a oportunidade de ter un autobús dende o Concello, como se teñen financiado noutras ocasións. Vostede contestoume que non. Este ano volvolle a pedir outra vez apoio e que se poidan financiar ou por autobuses para aquela veciñanza que queira participar na manifestación e, por outro lado, tamén pedirlle ao Concello de Poio e, neste caso, o Goberno Municipal que cando lle solicite pois a súa difusión, que tamén difunda e publicite nas súas redes esta manifestación para que aqueles veciños pois que queiran protestar porque entenden que a sanidade ten que mellorar e non están, evidentemente é imposible estar conforme coa sanidade que temos e que irán reivindicar unha sanidade mellor, pois que tamén poidan asistir á manifestación. Por iso, dende aquí, pois quería aproveitar esta intervención pois para facer un chamamento e pedir tamén a colaboración do Concello de Poio. Grupo Socialista. Sí, tiñamos unha pregunta para a Concelleira de Promoción Económica. Queríamos poñer en riba da mesa unha carencia que nos trasladan veciños e veciñas deste Concello que notan que dun tempo a esta parte pois non hai unha oferta formativa de cursos á súa disposición. En anteriores mandatos pois tiñan ao seu acceso unha oferta moi diversa de cursos, tanto para a mellora da empregabilidade como para o fomento do emprendimento, como outros cursos pois para o día a día das persoas, como podía ser pois cursos de carne de fitosanitarios, de poda, de cultivos, etc. Foron cursos dos que se beneficiaron pois centos de persoas ao ano e pois os veciños notan que non teñen información ao respecto, non saben se hai en marcha ningún tipo pois, de formación, de programa deste tipo que se preocupe por mellorar a súa preparación para acceder ao mercado laboral ou para axudarlles no día a día dos seus negocios. Me comentaban, por exemplo, agora que está pois o tema do Verifactu, moitos negocios pois, necesitan pois, respaldo e axuda e botan en falta que dende o Concello non se este facendo como en anos anteriores pois este acompañamento. Consultamos na web municipal e aí, pois, a ver, o panorama é desolador porque no apartado da concellería que vostede dirixe non hai absolutamente nada, información de ningún tipo que nos chama a atención, pois sabemos o esforzo que pon sempre este goberno pois por facer ese exercicio de propaganda e de autopromoción. Entón, pois, se existiran estes cursos, pois veríamos que se estaba facendo promoción deles. Tamén nos extraña porque os equipos de técnicos de municipais que hai nas áreas son os mesmos. O único que cambiou aquí pois é o goberno e neste caso pois a concelleira e por eso lle queríamos dar a ela a oportunidade de explicar neste pleno pois cales foron estes cursos que estuveron en marcha. Así que atopamos, por exemplo, os cursos de preparación para a obtención do título da ESO,
un curso que xa se ven realizando aquí en Poio pois, dende o ano 97, cando se preparaba para o graduado escolar, e logo no 2004 pois, pasou a ser o título de ESO, ou o de Galegas Digitais, pois, que nos últimos anos xa se viña realizando. Pero ao marxe desto, pois, como digo, cursos de logística, de distribución, de caixa, de reposición, de surtidores de gasoliñeiras, etcétera, etcétera, que preparaban a xente pois, para estar mellor capacitado para a inserción laboral, como decía, que a propia concelleira poida explicar cales son as expectativas que hai para este ano 2026 para formar a veciñanza, os veciños e veciñas de Poio en todos estes temas. Moitas gracias. Hola, buenas tardes a todos. O en esta caso, noches. Me llama poderosamente la atención porque otra cosa no hemos hecho nada más que cursos, porque estaba vacía totalmente de precisamente de las carencias que había durante la legislatura anterior, eran de libro. Mire, el otro día estuve hablando precisamente con la concejala, se lo puede decir ella, de espacios públicos para hacer la reserva. Tenemos pendientes lo que ocurre que la técnico ha cogido vacaciones en esta segunda quincena. Mientras ella no venga, nosotros no podemos seguir realizando ninguna gestión. Tenemos reservado ¿cuántas eran? Hemos hecho la Casa Rosada, te dije el otro día, para hacer cursos que estamos en vías de firmar un convenio con Acción contra el Hambre, porque lo que nosotros hacemos es una cosa, gasto cero para el concello. Existe una bolsa de cursos que tiene la Xunta y que a través de Acción contra el Hambre y de distinto tipo de asociaciones reembolsan ese dinero para actuar con los concellos, con lo cual el coste para el concello de Poio es cero. Firmamos unos convenios y los hacemos. Tenemos con ellos 2 cursos para este año, que son el de que se llama ahora técnico general, que ya no hay reponedores, cajeros, no, se generaliza ese puesto, y después tenemos otro de carnicería y tenemos de charcutería. Es decir, esos cursos están previstos para este año. Es más, ayer precisamente me llamó Pablo González, sí, que es el técnico de la Xunquera, el que lleva lo que es la formación profesional con la Xunta, porque vamos a darle una titulación como se hacía antiguamente. Usted sabe que cuando la gente que tenía antiguamente el bachillerato pasaba a la formación profesional y le convalidaban ciertas asignaturas, tanto las propias del bachillerato como otras, con lo cual pasaban a lo mejor a tercero o cuarto de la antigua formación profesional. Bueno, pues ahora es lo mismo. Resulta que vamos a darle una titulación a mayores a todas las mujeres y hombres que han hecho durante este curso el curso de informática básico, medio y superior. Esos tienen una titulación que le va a dar la Xunta y que si quieren hacer la formación profesional superior ya tienen una titulación y tienen unas asignaturas que no tienen que dar. Es decir, hemos estado haciendo durante todo el año cursos. Cursos, cursos y cursos. Hemos formado a la gente, hemos realizado un plan de empleo que hemos conseguido bajar hasta un 8,14%, 8,14% cuando la media nacional está en el 10%, el paro en este concello. Tenemos solamente 650 personas en el paro. Es decir, si usted no ha querido ver lo que hemos hecho, me parece estupendo, pero en las redes sociales usted solamente tiene que irse a la página de Empollo. Si quiere le puedo pasar el informe. Na página de Empollo xa estuvemos moito tempo e levamos todos pero estes 3 anos. Pero es que esa página, le recuerdo que esa página la abrieron ustedes en el 2016. En el 2016 estuvo un año en vigor y la tuve que coger yo en el 2023 para actualizarla. ¿A web municipal? No, la página de Facebook del Concello. Pero este Concello ten unha web municipal que é un espacio precisamente para a actividade municipal. Claro. Pero yo le estoy hablando ahora mismo, pero mire, vamos a ver, hemos utilizado el Facebook y el Instagram porque hoy por hoy es el medio en que la gente tiene mucho más acceso. La gente generalmente, si usted hace una cuantificación de cuánta gente va a la web, es poquísima, es mínima. En cambio, ¿quién está todo el día con el Facebook y con el Instagram? Es lo que... A ver, el medio está ahí. Ya. Y la disposición para que ellos vean todo. Pone teléfonos, pone guías de empleo, pone todo. En la web lo pone todo. Pero ¿qué accesibilidad tiene mucho más fácil para la gente? ¿Qué es más atractivo? Pues el Facebook, el Instagram, todas esas redes. Y ahí es donde publicamos, ahí es donde estamos. Mire, tenemos también pendiente un curso
que me olvidó decírselo por si le interesa, de limpieza que hicimos este año, pero no de limpieza general, porque ahora para acceder a la limpieza en los hospitales y en las industrias tienes que tener un curso de especialización. Ese se hizo este año y el 80% de esas personas están trabajando. Es más, este verano en el Corte Inglés, le digo, no sé si se puede hacer publicidad o no, en el Hospital Domínguez, en el Corte Inglés, estaban trabajando. Es decir, nosotros lo que cogemos son los cursos que nos salen a coste cero a los vecinos de Pollo, y que demanda la población y que tienen, y siempre tienen una máxima, que tienen que hacer prácticas y que tienen que tener un nivel de contratación. Y es así, y los hemos hecho este año. Y los mismos los haremos porque, no, es más, fíjese, me demandaron, para que usted lo sepa, me demandaron en el curso... Para que lo sepan los vecinos. No, pero como le ha preguntado usted, claro, se lo digo a usted. Vamos a ver, me demandaron el nivel 2 de gallego, porque se lo piden para las oposiciones. Se pidió a la Xunta información para ver si lo podíamos hacer como el de la ESO. Y el de la ESO, en el tiempo que yo vivo en Pollo, yo no he escuchado que se hiciera en el 97, yo no vivía en Pollo. Aunque soy gallega, yo vivía fuera de Galicia. Yo en el 97, que ha nombrado usted, no sé si se hacía el curso de la ESO, pero hasta ahora no ha habido ningún... Aquela era o graduado escolar, non existía eso todavía, e logo no 2004 pasou a ser a preparación Vale, de... pero eso ahí yo, no, hasta el 2006 no vine destinada aquí. Entonces, a partir de 2006, en este concello, que yo tenga conocimiento, no se hizo ningún curso de la ESO aquí. Y no es un curso de la ESO, es como cuando va usted a estudiar a la universidad por la UNED. Estas personas vienen los lunes, les ayudan y les animan, porque si no tienes ese revulsivo seguro que no estudias, les aclaran dudas, le dan trabajos y eso les motiva para la ESO. Y me pidieron, como le digo, el de gallego, pero resulta que hemos hecho las indagaciones oportunas y no hay a nivel concellos ningunas ayudas para hacerlo. Hay, porque ya se ha informado a las personas que les interesaba. ¿A las do Celga? Sí. No hay, lo que hay es por internet, lo hay de esa manera, o lo hay presencial en las capitales de provincia, es decir, en Pontevedra, con lo cual este año no podemos traerlo, y ya se ha informado. Fíjese que todas las demandas, todas las consultas que nos hacen los vecinos, intentamos aclararlas. Siento muchísimo que estamos a finales de enero y no se ha hecho ninguna propaganda de nada, pero tenemos a la técnico de vacaciones y hasta el día 1 de febrero no nos viene. Pero todas las gestiones con Acción contra el Hambre, con la Xunta, con la Xunquera, con todo, hemos hecho ya las gestiones. Ahora la publicación y todo se hará a partir de febrero, que es cuando viene ella. De verdad, lo siento. Gracias. Sí. Bueno, boa tarde a todas e a todos os veciños que nos están a seguir. A miña pregunta é para o señor alcalde. Vostede, cando estaba na oposición, urxía moito a construción da ampliación do novo cementerio municipal. Cando chegou ao goberno, esa obra estaba en construción, vale? E dende aquela, fai máis de 2 anos, xa executada, pois eso está totalmente olvidado e parado. Nunha das interpelacións que lle fixemos ao respecto, bueno, deixou caer aquilo de que había que transferir o vial e estaba, xa fai 2 anos deso, nada se sabe deso, de se está transferido ou non. En calquer caso, se pode facer traballo administrativo, se pode facer, pois, establecer un custo do que vale as parcelas, establecer unha listaxe para as persoas que teñen interés neses nichos ou panteóns, tal e como defendía vostede na oposición, porque eso todo decía na oposición. Na oposición reclamaba moitas cousas que agora no goberno e sendo alcalde non fai ninguna. Teño que decir que si algo fixo no cementerio, unha escombrera nova, eso sí que o montou, é especialista en montar escombreras por Pollo. Primeiro vendeunos de que habían depositado os contenedores novos porque, bueno, se estaban a repartir por todo o municipio, a empresa, pero ahora vemos que están os vellos tamén aí. Os vellos e todos... O seguinte paso será meter os camións. Eso é o que vostede respeta, non? A estes veciños e veciñas. Vale. Entón, a pregunta é, para cando vai a sacar adiante o novo cementerio municipal? Que tanto exixía na oposición e que ahora estando no goberno, pois non move ficha. Moi ben, moitas gracias. Primeiro,
un claro exemplo de como se gestionaba neste Concello é a ampliación do cementerio. Despois de comprar a viña durante máis de 15 anos non foron capaces de facer nada, despois foron cando fixeron esa pequena obra, e despois cando tiñan que facer o plan, o fixeron mal. Porque nós cando chegamos aquí, vostedes fixeron un plan onde incorporaron un vial que non era un vial municipal. Logo tuvimos que aprobar un plan, pedirlle esta cesión dese vial o que está a carón da porta ao cementerio, para volver a aprobar ese plan. Se mandou, se remitiu, se contestaron todos os requerimientos, ahora ten que vir de forma definitiva, e cando teñamos eso de forma definitiva é cando podemos facer público que é o que non vamos a facer nós, engañar os veciños, porque eu tamén o decía aquí no pleno. Aquí, cando os veciños, sobre todo en vísperas electorais, se lle collían os datos, veñan por aquí que así xa lle collemos os datos e está interesado no cementerio. E eu xa lle dixen, cando estaba na oposición, e yo digo ahora como alcalde a todos os veciños e a todos que veñen por aquí, daquelas todas reservas non vale ninguna para nada. Cando usted dixo que sí. Usted en pleno defendeu. Defendeu en pleno que esas tiñan que valer. Miro pleno. É o que lle dixen. Miro pleno. Usted dixo, hai unha no caixón, hai un listaxe no caixón, e iso ten que valer. No, lea. Vexa o vídeo. E o que tiña no caixón quedou demostrado que non vale para nada. Que hai que facer unha licitación pública, e yo dixen naquel pleno, donde hai que demostrar, porque vostedes, acórdese que dixen nese pleno, temos máis de 300 peticións de veciños, porque dicían, non existen, sí que existen, que ya recolleron aquí, dicíndolle que lle valían. Eu descoñezo. Vostede cando non interesa descoñece. Pero miro o vídeo. Miro o vídeo é que asistía esa listaxe. E eu volvo a decir, 300 e picos veciños que vostedes enganaron, dicíndolle que con esa petición era válida, e cando saben que non, porque hai que facer unha oferta pública, publicada no boletín, e cada persoa se tendrá que inscribir con esa petición. Vale? E aquí quedou demostrado que había 300 peticións que enganaron os veciños, porque non valen para nada, porque hai que facer unha oferta pública. E nós, cando resolvemos o que vostedes fixeron mal, é cando podemos sacar adiante e construir ese cementerio, como outras cousas que fixeron mal. E ese é un exemplo claro de como sostenaban vostedes. Meteron un vial dentro dun plan que non era municipal. O cementerio leva construído a ampliación 2 anos e medio e non moveron ficha. Sin un plan. Nin plan de custos de parcelas, nin nada. Se vostede non... É o que dixe, unha disculpa. Mira, vou dicir con toda humildade e con todo respeto. Vostede non se entera. É que non se entera. O que se entera é vostede. Claro. É que vostede, para facer un plan, ten que aprobar un plan, ten que contestar un requerimiento, é un proceso de urbanismo xurídico, e despois de todo eso... Moita palabrería. Máis que vostede. Señor Moldes. Así meteu un vial, porque a culpa é súa, porque era concelleiro de urbanismo. Meteu un vial da Xunta, dicindo que era un vial municipal. Ten aí os requerimientos paralelo. O que non ten vostede ni idea, porque non coñece pollo, nin sabía que se viera económico. Siguiente pregunta. Señor Moldes, con todo respeto, como usted dice que eu non me entero de nada, con todo respeto yo digo, é vostede un mentireiro. Me parece moi ben. Mira, unha mentira, por moito que se repita, non se convierte en verdad. Xa está, logo vostede, mira, por moito que diga, ao final a realidade e os feitos están aí. Logo, vostede, cando queira, xa que están sempre pedindo solicitudes, entra e pide unha solicitud do expediente e miran todos e que se equivoca, non que se equivoca, duplicado. Claro. Estamos esperando por os duplicado. Vostedes esperan, sí. Duplicado. Sí. Vostedes o que pasa que depois cando non lle din o que queren lle molesta. Siguiente pregunta. Si é para o concelleiro de Patrimonio, xa yo preguntou un compañeiro na Comisión de Patrimonio, queremos saber como é posible que despois de tanto tempo siga paralizada a obra do Ateneo. Nun inicio decidiron modificar o proxecto porque non lle gustaba, según vostedes o proxecto estaba mal, adecuaron ás súas necesidades ou modificaron o que consideraron oportuno, se iniciou a obra, se denunciou partes do traballo que estaba facendo mal, que estaban de maneira irregular, efectivamente o negaron como fan sempre, pero a realidade é que a posteriori paralizaron a obra e supostamente porque van a facer un novo modificado para recoller, non sei exactamente o que. O problema é que antes se facía mal, o modifican e agora siguen modificando porque o siguen facendo mal, non? É como o tema de Vilariño
ou moitos outros temas. A realidade é que a veciñanza necesita saber exactamente cal é o motivo de que este parado e como é posible que unha obra 3 anos despois siga empantonado unha obra desa relevancia. O principal motivo do paro da obra da Casa do Ateneo foi, como xa se explicou, que se topou amianto debaixo da estrutura das tellas, e entón hubo que facer un modificado porque, lógicamente, sacar eso ten un custo enorme. Ahora mismo estáse coa estrutura do novo tellado, que está paralizado, lógicamente, ahora mismo polos inclemencias meteorológicas que non se pode traballar, aparte de algúns ajustes técnicos que hai que facer na estrutura para soportar as cargas e demais. Pero a obra non está ni paralizada e o retraso foi polo encontrar amianto na... Se están facendo unha modificación do proxecto para incluir a retirada do amianto. Eso se fixo. Eso foi polo que se parou. Entón, agora... Están traballando, ahora está parado polo mal tempo. Ademais, tamén, que igual non é o lugar adecuado, a constructora que estaba ali traballando, pero unha realidade, morreu un dos socios que estaba, en este caso, tamén traballando ali, despois sufriu, bueno, pode decir, por esa problemática. Son asuntos personais. Por eso, decir, pero bueno, están aí. Pero a realidade é que o principal problema foi o mal proxecto que redactaron vostedes cando estaban no goberno, que sorprendeu a todo o mundo, que non superan que había amianto debaixo. Redacti non é unha diputación. Non sei, no goberno estaba. Sí, sí. Mais preguntas? Todo está mal, toda a cabía está mal. Sí, me queda un robo, creo. Eu recordo que unha das cousas que tramitamos cando estábamos no goberno foi un solicitud de ordenadores, 2 ordenadores técnicos, habíamos solicitado 30 ordenadores para dotar o Concello. Logo, recordo que nesa solicitud iba tamén a videoacta, creo que foi concedida, porque fora concedida antes de irnos. Creo que os ordenadores se incorporaron ao Concello, creo recordar, porque alguén mo ten dito nalgúna pregunta destas que teño lanzado, pero non sabemos nada da videoacta. É dicir, a videoacta era un instrumento digital que permitía de maneira automática realizar as actas das sesións das comisións, dos plenos e demais. E queremos saber se se aplica, por que non se aplica, se se concedeu. O sea, non me empeñen por que responder agora. No, pero decimos, eu creo que unha das principales problemáticas que existe na casa é que para poder instalar internet en toda a casa, creo que 6.000 e pico euros, 9.000 e pico euros, é dicir, que é un dos grandes problemas que existe para toda esa incorporación, para poder ter, en este caso, cobertura e de internet en todo o que é o Concello, un das grandes problemáticas que había, que se está valorando, vamos, vai aproximadamente o custo de 9.000 euros. É dicir, a videoacta a teñen, pero non a están apoiando. Non, é dicir, eso estaba dentro todo dunha subvención que era conxunta, é dicir, que había ordenadores, portátiles, non sei que, e había outro tema que era de vídeo, de grabación de plenos e demais, que en este caso nos viñamos traballando coa incorporación desto e sobre todo pola imposibilidade que existe de incorporar aquí técnicamente, é dicir, polo informe que fixeron a propia empresa que fixo aquí a propia inspección. Nos o que se está traballando é a ver como poder incorporar. Entendo que pola dificultade incluso da pedra e demais, como poder meter todo o que é a incorporar internet no propio Concello e a partir de aí mirar o paso seguinte. A ver, non vou a cuestionar o tema, pero o que se lle pediría era que esa iniciativa se poña en funcionamento canto antes, porque é material que en 3 anos a informática queda descatalogado, quero dicir, se temos esa posibilidade de non estar tomando notas e ter as actas automáticas, ademais do rigor que recollerían as actas, porque é literal do que se di, que creo que é importante, o que si lle pedimos desde a oposición é que fagan un esforzo de implantala. Me parece moi ben, me parece moi ben que desde a oposición nos pidan ese esforzo cando votaron en contra de gravar os plenos, é dicir, me parece ben. Os plenos os puxemos en funcionamento, a grabación... Co voto a favor do Partido Popular e de Os votos non valen de nada. Co seu voto en contra. Quen implantou os servizos... Co seu voto en contra, home, co seu voto en contra. O voto non decide... Prepara os plenos, home, prepara os plenos. En fin. Votou en contra o PP e Silvia. Sí, home, sí. Sí, creo que hai unha... Estaba para poñerse. Moi ben, hai vai haber unha petición en este caso para poder expoñer uns temas da Concellera de Cultura e Educación. Sí. Boas noites a todos e todas. Bueno, ante as afirmacións, as acusacións, sobre todo do
do Grupo Socialista. Estou, pois, en dereito de defensa, desa cousa de decir aos veciños e alarmar con que pollo inseguro, que facemos os eventos pasados e os próximos sin autorizacións, sin permisos, pois simplemente era para aclarar, para tranquilizar os veciños coa verdade, e decir que nós temos todos os permisos, desde DGT, plan de emerxencias, permiso a costas, a portos, todo tipo de permisos, que poden estar totalmente tranquilos nos pasados e nos futuros, como por exemplo que tiñades, sobre todo decía Julio que estaba moi preocupado pola cabalgata pasada dos Reis. Bueno, pois simplemente temos aquí todos os permisos, DGT, cabalgata, carrozas, seguro, plan de seguridade, homologación da carpa, seguro da carpa, das atraccións, certificado dos remolques de transportar as carrozas, que estuve mirando porque como gustame ilustrarme e aprender de todos, pois dixen, vou a ver si saco algo bo e aprendía algo. Incluso hubo cabalgata, cando vos gobernábades, que nin os remolques de levar as carrozas estaban homologados. É dicir, desde eso, partindo desa base, sin plan de emerxencias. Entonces, claro, non sei se recordas, na anterior comisión, entonces eu dixen, bueno, pois vamos a ver en que cometemos eses erros. Os erros cometíanse antes. Agora temos permisos absolutamente de todo. Simplemente para os veciños, para que estén tranquilos, que as cousas que se fan en Pollo, para nós, o primeiro é a seguridade das familias. Sí, ao fío do que di, por unha cuestión de alusións, levamos 2 anos sin ningún tipo de permiso. Este ano pedimos acceso ao expediente, se nos crea un expediente ad hoc para darnos a parte da documentación que consideran oportuno, pasamos un escrito que lle remitimos ao secretario como responsable da transparencia para que se nos dé acceso aos expedientes reais. Moita da documentación que está aí, evidentemente, non estamos de acordo, porque consideramos que a propia documentación di que non é unha autorización. A propia documentación, en calquer caso, ante as súas afirmacións tan contundentes, mañá mesmo formularemos denuncia para que analicen se efectivamente existen todas as autorizacións, se efectivamente os plans de emerxencia están habilitados. Déxeme falar, por favor. Si están... Eu creo que ten que verse xente, e sobre todo, eu creo que hai que ter, decir, primeiro, que estaba no uso da palabra, decir, logo, eu creo que... Estaba no uso da palabra. Perdón, e cando se dirixe a outras persoas, eu creo que se pode facer como outra, decir, como outro talento. Como outro talento. Vale, estaba eu no uso da palabra, por lo tanto, lle decía que me deixara falar. Formularemos denuncia para verificar que os documentos son os correctos, que efectivamente a DGT eso o considera unha autorización, porque queremos que non, e outra cousa, estamos pendientes de acceder ao expediente original, que non se nos deu acceso, porque esa práctica de crear un documento ad hoc para remitirnos, un expediente ad hoc, para remitirnos a documentación que a vostedes lle interesa remitirnos, eso non é legal, e se pode pronunciar o secretario, porque a lei nos ampara, nós temos que ter acceso, como tiñan vostedes, aos expedientes orixinais. En calquer caso, lle trasladamos que mañán formularemos denuncia para que as autoridades competentes verifiquen que efectivamente existen as autorizacións, porque nin no 25 nin no 24 existiron as autorizacións para facer ningún dos eventos que nos denunciamos, ningún. O sea, vir ahora aquí echar peito por as autorizacións, porque este ano teñen algo, pois é bastante lamentable. Eu creo que me podo defender, se hai unha acusacións, eu podo defender. Non son acusacións. Non, pero non é echar peito, é defender. Claro, pero eu non estou... Con todo respeto, nos pedimos acceso a un expediente e mandamos unha comunicación dicindo que hai moitas partes do expediente que non temos acceso nada máis. Nin salimos na prensa, nin denunciamos, non fixemos ruido. Non sei por que se alarma. Presentamos un escrito, perfecto, presentamos un escrito dirixido ao secretario solicitando acceso ao expediente original, para ter acceso a toda a documentación, porque consideramos que esa práctica que é irregular non a vamos a aceptar, é dicir, que se nos creen expedientes en paralelo para darnos aquela información que interese. Entón, hai documentos ali que vemos que nos chaman a atención, firmas digitales que non se poden comprobar, e moitas que vamos, pois creemos que algunha autoridade ten que verificar que efectivamente eso
ten validez. Entón, mañán formularemos denuncia. E se hai autorización, é a obligación que ten o Concello de que a ocupación dun espazo público teña autorización pertinente. Por lo tanto, non é nada mal. E, por certo, nesta fase estamos pedindo acceso a información. Non denunciamos nada, non dixemos nada, non salimos na prensa. A acusación foi, non entendes que está escrito, bueno, non está grabado, evidentemente as comisións non se graban, pero foi estades facendo as cousas e plan de emerxencia. Entonces, non é así. Si hai un plan de emerxencia, si está no expediente, si podedes entrar para velo. Pedimos acceso Xa tendes acceso. Pero a ver, dende fai non sei cantos días, porque falei co técnico. Vostede entrou en este ano e non, quero dicir, a oposición é a súa labor e ten que facelo. Temos que preguntar e a nosa obligación. E se lle recordo, a oposición que facía o seu partido, vostede non estaba, por tanto non o sabe. E moitos dos seus compañeros non estaban. Pero a oposición que facía o seu partido, se estuvera vir a diferencia entre a que facemos nós en canto a educación e a bo trato comparado coa que facían os seus compañeros, o pode decir calquera que estuvera aquí. Eu estou falando do presente. Perfecto. E solo me defendín, nada máis. Eu en defensa dos traballadores. Solo me defendín, nada máis. Perdón, eu en defensa dos técnicos e coas afirmacións que se están facendo aquí que os expedientes son ad hoc e en defensa deles, quero aclarar varias cousas. Primeiro, si se pide entrar nun expediente a inicios de decembro, o que este incorporado e subido ese expediente non é o mesmo que vai a estar a finales de xaneiro. Me explico. Por exemplo, o traza, si o pedimos a inicios de decembro, o que se vai incorporar é unha solicitud e ao final de decembro ou en xaneiro o que se incorpora é a autorización. Logo, eu creo, e en defensa de todos os traballadores desta casa, porque os expedientes nos fan os políticos, quen abre os expedientes de información son os funcionarios da casa e os técnicos, e en defensa de todos eles, é mentira de que se fai ningún informe ad hoc. O que se fai é ir incorporando aquí se dixo, expediente ad hoc, e non se fai expediente ad hoc. Eso é mentira, é mentira totalmente. E o que máis? E o que non se pode facer afirmacións na prensa, ademais por un representante sindical, demais dicindo que non existe plan de emerxencias, plan de seguridade. Aquí se dixo na comisión, porque eu me fío dos meus compañeiros e me trasladan eso que tamén se dixo na comisión. E todo eso é demostrable, pero o que non vou a permitir é que se digan que se fan expedientes ad hoc, porque é mentira. O que fan é que os expedientes, como vostedes saben, son, en este caso, se van incorporando documentación según ven. Decir, se vostedes piden o inicio do expediente, está claro que van a haber solicitudes, pero non van a ver o que son as propias... Eso é outro debate. É outro debate, non. Pero volvo a ser tajante. Un expediente... Perdón, ahora estou falando eu, por favor. Volvo a repetir, aquí ningún funcionario nin traballador, que son os que abren os expedientes e os remiten e autorizan a vostedes, non o único que facemos é firmar a autorización para que se lle traslado, ningún expediente foi feito ad hoc, ningún. Está completamente equivocado se non reviso. Os expedientes que nos transmitiron a información foi colgada o 26 de xaneiro. A cara por todos os funcionarios deste Concello. Sí, pero por vostede, que son os que fan o expediente. Son os que elaboran o expediente e o suben. A información está incorporada ao expediente o 26 de xaneiro para unha autorización do 25, do 31 e do 6. O que queira. Polo tanto, por eso vostede fai afirmacións que son... Eu fago afirmacións tajantes, é dicir, non hai ningún documento ad hoc. Aquí o trapañeiro vostede, os traballadores. Xa está, é dicir, ben, tamén quero aproveitar este pleno, decir, normalmente o que está claro é que nós non vamos estar aquí desmentindo mentiras, nin bulos, de forma continuada, pero cando de forma indirecta afecta a outros colectivos sí que nos preocupa máis. Fai unhas semanas, nas redes sociais e demais, se chegou a afirmar que se habían pagado 2 veces a factura, en este caso, de o catering que se colabora coa Asociación no Encontro de Embarcacións Tradicionais. Logo eu lle pedí un informe, en este caso se lle pedí un informe ao tesorero e emitiu un informe onde se pode comprobar 2 cousas. Primeiro, que se pagou unha soa vez e, en segundo lugar, se se compara os gastos que antes se levaban a cabo con esta celebración, con esta comida, o que se levan agora, estamos falando casi dunha rebaixa do 50%. Logo eu quería que públicamente quedase claro, xa non polo goberno, porque estamos, a nos dá igual
cando se nos di e cando se nos intentan mentir, bulos, nos da igual, pero xa cando de forma indirecta pode afectar a colectivos sí que nos preocupa máis, e por eso públicamente queremos que quede claro, hai un informe do tesorero donde se fixo un único pago dese servicio, nada máis. Pero vostede que fala de redes sociais... Non fago, é dicir, a vostede non mencionei, é dicir, non sei se sinte por aludido. Vale, é dicir, bueno, boas noites a todos. Xa.